Bueno, sí, tamén que tiña pensado como dar isto a tres voces, porto que son narrador e os personaxes, pero ao final decidín que non, que mola máis que non se entenda ben quen fala. Entón, Penélope pensa na ferida. A memoria, dixo, ten o tacto do mel, non da lama, das cousas que a auga non é quen de arrastrar, non de todo. Sempre queda un pouso, unha borra, unha tumba na beira da vida. A memoria ten o poder de esfiar un tecido con sal verterse por riba dele, e non hai auga que remende a ferida que memoria abriu. Agora vexan de min dous ollos que reflicten uns muros caídos, uns lumes extintos. Teño diante a Cassandra que anuncia, pregoa, o vento que acala e que afoga. Priámida. Asemellaste a min, cravada no chan, pero a piques de mover, sempre a piques. Os teus ollos buscan alén. As cousas que non son poden ferir máis que as que sí. Como é velo por vir? Andar cun pé de máis que tropeza cos outros. Na onda, ver a seguinte. Nos cimentos, un tellado. No tellado, a chuvia que anega os cimentos. Na chuvia, a borralla da casa queimada. Vin no abrente o solpor, vin no año que mama un carneiro esfolado, vin na morte do pai a morte do fillo, vin nunha onda a onda seguinte, esquecín que era a primeira a que me había de afogar. Quen te matou? O coitelo, un deus, a ruína, unha casta. Morrí cun sorriso, xa non quedaba máis que ver. Cando o sol está por chegar, o que quedou atrás semella tan puro. Agora non hai nada por vir nin por ver. Agora morrín e imagino a conmoción, o espanto dos que quedan, o doce pranto, o tenro rubeo, o peito denegrido e os cabelos arrancados, vivir na voz allea. Os que viven recordan, e os que morren son recordados, vivir na dor allea. Tan público, como unha estela. As tumbas acaban con estas do musgo, vivir no musgo logo, tan prácido, un nome soterrado no verdor. Penélope pensa no deus dos camiños. E que ten un nome? Todo aquilo que queiras delimitar, conter, asir. Quero dicir que hai un nome. Unha asa polo que termar de algo, de alguén. E que pasa se deixas caer unha cílica? Escacha. E os anacos? Son anacos dunha cílica. É unha cílica escachada. Pero xa non hai cílica que asir. Vive na memoria das mans que acolleron e das mans que deixaron caer. Se unha persoa nova recollese un anaco, sería un anaco de barro. Tanto tense de cílica, ánfora ou hidria, barro escachado. Igual que unha pedra non é lápida ata gravarlle un epitafio. Daquela que hai de permanencia nun nome? Hai pluralidade nun nome. O río é río e tamén auga. Auga que corre, doce. Cun leito, cun curso, cabeceira caudal, un termo. O río ten componentes que conforman o nome río. E a vez, o río ten un nome meirande que muda no tempo, nas bocas que o pronuncian. E quen pode conter un río? Os teus dentes cada vez que recordas o seu nome. Penélope pensa no aire enquistado na gorxa. Que hai ao final do camiño? O estrondo da morte das aves. Muchas gracias.